tivo que marchar a Bos Aires facendo o camiño de volta que hai 70 anos fixeran os seus avós. E este mozo mándanos unha mensaxe que a mí me parece que é moi importante que se escoite. Dinos: hoxe, nunha anodina oficina de correos, votei. Votei coa indignación dun emigrante que non pode traballar na súa terra porque o abofante bipartidismo compartiu durante décadas unha xenda común de destrucción do noso tecido productivo. Votei con Galiza no corazón e co corazón á esquerda. Votei coa rebeldía coa que nunca antes votara, aos que desde hai 30 anos loitan contra vento e marea polo soño colectivo dun país máis xusto. Hoxe votei polo BNG, polos que marchamos para que voltemos a casa.